Seguimos en Galicia en 2012, hoxe conversando con Rafael Cuiña, que encabeza a candidatura de Compromiso por Galicia pola provincia de Pontevedra. Están con nos con a mesa os xornalistas Luis Pérez e Xaime Leiro. Eh, temos que seguir falando, señor Cuiña, case non entramos nela, da, da, da campaña electoral, de como vai ser a campaña de Compromiso por Galicia, eh, en principio, austera, non? Esa palabra que tanto lle gusta a Feijó, pois tamén, non? teñen a a intención de ser austero, non facer buzoneo, un pouco sí, como creo eh, que o que teñen ten empezado a facer estes. Non só imos ser austeros, senón que temos que ser austeros, primeiro por convencemento e segundo por disponibilidade de recursos. Non? Pero eu creo que, volvo a decir, que levo moitos anos traballando en campañas electorais, campañas electorais dun punto de vista orzamentario moi potentes, eh, eu creo que a xente xa está farta de, de, de todo isto. É dicir, hai as suficientes canles para que as mensaxes cheguen a todo o mundo sen ter que facer. Outro día contaba, por exemplo, que había máis de 50 millóns de papeletas que se emitían durante este proceso electoral e que das cales só se aproveitaba o 1,5%, non? E co coste que ten todo eso, non? Eu creo que estamos en época de recortes, como todos sabemos, pero que, aparte, dun punto de vista moral, facer un dispendio económico, pois unha campaña electoral eu creo que non ten ningún tipo de sentido. Dito eso, nosos recursos evidentemente son moi limitados, suficientes, espero, para para o que queremos para o que queremos transmitir e non queremos máis, eu quero decir que hai cousas que en estos estes tempos non se entendería de outro xeito. Si sí que deben de ser os máis activos nas redes sociais, non? Vostede é eh, moi tuitero e creo que os seus compañeiros nas cabezas de lista, nas candidaturas, sí. son tamén, non? Bueno, o que estou observando esta época é que eu son tuitero, sí, si, de, de primeira hora da mañá, sobre todo, e no Facebook tamén, eu creo que as redes sociais son moi importantes. A, a min, o que non me acabo de creer moito son aqueles políticos que montan un perfil para as campañas electorais e o día seguinte desaparecen. Non é o meu modesto caso. Pero se estou vendo que agora novamente os xefes de campaña de cada formación empezan a utilizar os twitters de, dos candidatos, os feitos do candidato, eu que aseguro que mellor ou peor que en Oleva, por exemplo, eu, son eu, eu levo hai moito tempo e espero seguir facendo despois do, do día 21. Verán como algúns perfis de Twitter e de Facebook de determinados candidatos desaparecen despois desa data. Tamén xoan vas, o seu candidato a xunta tamén é moi activo, non? Sí, ten, ten días, como digo eu, ten días. Pero sí, eh, Joan Vascoas é unha persoa que, lóxicamente, pois é unha persoa moderna e, e, novo e, lóxicamente, está cos tempos. En estes tempos, pois, actuar e moverse nas redes sociais é moi importante. Non? Por eso decía un disertigo que facía referencia antes que facía eh eu non sei se si empleía a palabra de notables ou sí, elitistas sí. ou algo Digo así. Digo lle que si. Sí. <laughs> se lle grabada, sí, eh? Pero eu, eu, de Teresa Tauas, de claro, mí. Eu eu, claro, eu que trataba eh, de decir era precisamente isto, que o millor están, pues eso, que son xente moderna, xente eh, no, no bon sentido, pero tamén o millor non, eh, que, decir... non conecta, que o millor non conecta con determinada eh, poboación en Galicia que é moi alta, non? Eso é o que un pouco quería eu decir. Non, ¿no? hombre, eu creo que somos xente, xente do noso tempo, pero o que eu podo decir é que eu estou moi acostumbrado, por exemplo, pero moi acostumbrado a andar polo, polo rural galego, eu vivo nunha aldea, de unha parroquia de Filgueira dentro de Quelalín, e sei das necesidades que ten a xente nas aldeas, é dicir, eu non aspiro estar en un determinado despacho, como volví a dicir moi ben antes, de con moqueta, eu o que aspiro é a, a coñecer a realidade que a coñezo bastante rural galega, que é dicir, son unha persoa do meu tempo, pero a mellor outros escenarios nos que cousas como as redes sociais, a mellor non chegan tanto, eu teño coñecemento de que do que é ese escenario e penso facer políticas para intentar mellonar ese ese escenario, por exemplo, o rural que estamos falando agora, non? E unha cuestión esta eh xa para meter cambiar de tema pola miña parte, eh esta campaña iniciase eh co asunto da corrupción, por unos feitos que ocurriron hai oito de días. Entonces a mí me gustaría saber cales son as súas propostas as da súa formación sí, pues. para tallar esta lacra que que algúns algúns dicen que que foi eh mal momento cando para mí, o contrario, creo que precisamente é bon que estas cousas eh, ocurran nestes momentos porque así a xente se sensibilizará máis e os partidos políticos sobre todo. Eu creo que estas cousas son boas que ocurran cando teñen que ocurrir, eh independente de cando es sexen. Dito eso, no noso no noso programa, eh, bueno, primeiro decir que, lóxicamente, estamos asistindo a un espectáculo absolutamente lamentable de corrupción ou de presunta corrupción, tanto nas provincias de Ourense como de Lugo, parece que se focaliza máis en as que están implicados os tres partidos tradicionais, Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, con imputados, alcaldes dimitidos, concederos dimitidos, empresarios detidos. Eu creo que, vamos a ver, dúas cosas. Primeiro, en Compromiso por Galicia hai o noso Compromiso firme do que chamamos listas blancas é decir, ninguén imputado irá a unha lista de compromiso por Galicia Eso punto 1 Punto dos, mañán no notario, en este caso en Vigo Firmaremos un compromiso De que en caso de que calquera cargo de compromiso por Galicia Se xa imputado polo Poder Judicial En ese mismo momento dimitirá Porque nos cremos que a política é unha vocación de servicio público E ten que ser exemplar E cando o Poder Judicial te imputa Pois por delitos de prevaricación, suborno, falsedad documental ti non estás legitimado para representar absolutamente a ninguén. No? E outra cosa importante tamén, é que decir, é que nos propoñemos firmemente, eh, gostaríamos que fose por lei, pero nos ímono facer polo menos dentro da de nosa modestia por nosos órganos de decisión e a limitación de mandatos. Eu creo que cando os políticos están determinados, moitos anos en determinados postos, o mellor eh, empezan a darse situacións que son dende un punto de vista de ética democrática non demasiado boas. Por tanto, eu creo que en dúas legislaturas, como é por exemplo o modelo o modelo norteamericano, son absolutamente suficientes para que un político poida poñer o seu proxecto en marcha e desenvolvelo convenientemente, pero que non pode ser, eh, pois pues, pues, estamos vendo en Galicia que hai alcaldes que levan 20, 25 anos que levan, incluso dende franquismo, nos mesmos postos. Eu creo que a política ten que ser vocación de servicio, pero limitada no tempo, non pode ser unha profesión a política, non. Si, sí, si, sí. máis alado o escenario da corrupción, esta campaña tamén está marcada por a irrupción, digamos, de novas organizacións políticas que parece que atomizan eh, digamos, a, a campaña eh, desde Beiras hasta Mario Conde, pasando por UPyD Compromiso por Galicia. Como digamos valora ese novo escenario e non cree que pode ser letal o 5% que se require de votos eh para acceder ao Parlamento para a maioría delas? Eh Pois pues mire, eh, eu creo que o 5% o que limita é a mellor posibilidades de que diferentes sensibilidades que existen realmente en Galicia poden estar representadas nas institucións. Por tanto, a mí gustaríame unha rebaixa do 5%, pero como existe ese 5%, temos que facer todo o posible para, para chegar a él ou incluso traspasarlo. En canto á atomización, mire, eu creo que unha sociedade moderna, eh, cantos máis ofertas políticas coerentes existan, pois mellor. Logo, eh, digamos, a cidadanía ten que ter a de madurez, en este caso a galega, sen dúbida ten para escoller a que mellor crea que convenha os intereses dos galegos. Eu creo que o mellor eh, modelos como, como anglosaxón de que hai dúas forzas moi delimitadas, o bipartidismo, non? pois poden gustar, a min esta automización, que, esa, que exista máis oferta, non me preocupa especialmente, pero cando sean coherentes, ben argumentadas e con proxectos sólidos e claros que ofrecerlle aos cidadáns. Non? Como é a Galicia que deixa Alberto Núñez Feijó na súa opinión? Que vale a cefaída do seu mandato? Pois eu se me teño que remitir directamente a realidade tangible e non entrar na subjetividade de estar en outra formación política e que o escenario político, social e económico que nos atopamos agora mesmo é peor que cando entrou Alberto Núñez Feijó e o seu goberno hai tres anos e medio. Eu creo que os datos son incontestables, dende un punto de vista da de destrucción de empresas, dende un punto de vista de desemprego, dende de moitísimos puntos de vista. E o futuro que temos por diante non parece ser, en principio, mellor. Non? Por lo tanto, eh, cando teño que falar dunha legislatura, dunha acción de goberno durante tres anos e medio, que foi os que pasaron antes do remate desta legislatura, o que teño que decir que a situación de, Poli de Galicia objetivamente é peor Un goberno que tenga a aspirar é que sexa mellor, en este caso foi peor, non? Si, sí, bueno, isto é un pouco contexto xeral, non? <coughs> sí, é peor, un, un... un contexto xeral dentro, dentro do que é España, dentro do que é o Estado español, dentro dun contexto mundial, pois pues, hai absolutamente de todo, non? Claro. Uh -huh, uh -huh. Outro asunto, uh, reforma da Constitución. Estos días estáse falando, bueno, polo tema catalán, sí. da independencia e todo isto como plantea esta cuestión Compromiso por Galicia Cree cre necesario ampliar eh, as competencias, eh, preciso ir máis alá, facer un estado federal, eh, chegar á independencia, non sei. eu bueno, creo que, vamos a ver, ao galego medio, eh, o temas como os de independencia, a día de hoxe non é nin por, un, o sea, para, absolutamente para nada un dos seus problemas máis, máis importantes. Non? Eu si creo que aumentando os niveis de autogoverno é máis, é máis posible xestionar ben as demandas dos galegos e as necesidades dos galegos. Dito eso, a Constitución dos 78 como vostede ben sabe, partido un pacto de principios para poder sair do tardo franquismo, dun réxime dictatorial, pero eu creo que ao mellor eh, non é a Biblia, é, decir, é absolutamente reformable. Eu, por exemplo, eh, estes días que está falando moito de modelos, modelos de Estado, pois eu creo que, dende un punto de vista lóxico, as tres comunidades chamadas históricas, que son Cataluña, Euskadi e o... Cataluña, Euskadi e Galicia, pois son as que deben ter maiores niveles de autogoberno. Eu creo que o café para todos non funcionou, como opinan moitísima xente, e hai comunidades dentro do Estado español que penso que non teñen lógica a súa asistencia. Sí, aí sí contemplo unha posible recentralización, pero Galicia, Cataluña e Euskadi, polas súas características, sí teñen que levar aos seus máximos niveis de autogoberno, outra cousa non sería entendible. Non? Pois hai cuestións, por exemplo, que eu creo que dentro do que Galicia, a día de hoxe, modelos como a separación das provincias xa non ten ningún tipo de sentido, eu creo máis no que a comarcalización ou a mancomunidade de servicios, e si creo que, un, habendo 351 concellos en Galicia, o 85% deles de menos de 5.000 habitantes, si temos que ir a cara a unha fusión de concellos necesaria para compartir servicios porque son situacións absolutamente insostibles. Non? Eu sempre digo, cando me preguntan pola fusión de concellos, que o que non se quere facer polas boas, en Grecia a crise o fixo en 15 días. Pasaron de máis de 3.500 concellos a 300 e pico. Non? Aquí temos que facer ben as cousas en ese sentido para que non o impoñan pois, pues, os señores famosos de negros da troika comunitaria. Non? Uh -huh. Sí, sei, non sei se si quere. Bueno, eh, agora que aproveitando que falaba das tres comunidades eh históricas eh, que nas tres se vai van a celebrar eleccións, digamos, cal é o escenario que ve vostede inmediatamente da celebración das tres eh das eleccións nas tres comunidades autónomas para as dúas forzas maioritarias a nivel estatal. É dicir, cal é o escenario que lle queda ao Partido Popular de Mariano Rajoy e cal é o escenario que lle queda ao Partido Socialista de, pues... de, de Rubalcaba ou cal é o escenario que lles vai a quedar? Bueno, de Rubalcaba ou da Carma Chacó, por non se sabe que chegaron a acordos en Cataluña para que o PSC teña voz propia no Parlamento Español, o cal a mín parece unha medida moi acertada que algún político do que antes falamos pretendía facer co Partido Popular de Galicia tamén aquí en tempos e que non gustaba moito na, na rúa Génova. Non? Eu creo que en Euskadi, en Cataluña, o Partido Popular, o eh, dintos os, os encaritos electorais, e eh, o Partido Socialista o teñen especialmente complicado, en Euskadi van cara o mellor pois, formacións nacionalistas de diferente corte a liderar claramente os resultados, e en Cataluña pois, parece que Converxencia e Unión ao mellor intentando tapar a gravidade da crise económica que ten esa comunidade se utiliza o tema da independencia, pero parece ser que está dando moi bo resultado que está moi ben situada para seguir gobernando en Cataluña, e tamén as forzas nacionalistas de Esquerda parece que suben. Eu creo que ten un escenario moi complicado, tanto o PSC como o Partido Popular de Cataluña, en Euskadi, pois, exactamente o mesmo. Non? E, polo tanto, xunto con un posible mal resultado, un, ou non obtención de maior absoluta en Galicia, o escenario complica selle moito para Mariano Rajoy, ao mellor xa estando, un, repito, un escenario posible de rescate económico, non? E aquí a quen cree que van a xulgar o día 21 de outubro? A Rajoy ou a Feijo. ¿no? A Rajoy ou a Pois pues eu creo que un pouco os dous, evidentemente, eh, feijó, o xe mesmo decía en un foro económico en Madrid, que lle, a estar moito en Madrid, a mí me parece moi ben, pois pues defendía os orzamentos do Estado cando hai poucos días, que son 400 millóns menos para a comunidade autónoma galega, Eh, cando hai pocos días decía lle que non contentaban a ninguén hoxe mesmo estamos vendo presidentes autonómicos do Partido Popular que din que son insuficientes para as súas comunidades pero hoxe Feijó asumía eses orzamentos Por lo tanto, esa política de recortes do Partido Popular, esa política de copagamento sanitario, esa política de recortes educativos, dende de Galicia, a formación política de Mariano Rajoy, os asume. Eu creo que con eso estou dicindo claramente que eh, van a votar exactamente igual o que marca eh, Mariano Rajoy, pero que está asumiendo Alberto Núñez Feijóo. ¿no? Sí. ¿Y cómo se consiguen los recursos? como se consiguen os recursos? Pois evidentemente con cambios de políticas, non? Eu se quere desglosolle termos económicos que temos, eu teño para media hora se quere no, de desglosarle. Sí. <laughs> si Pero en 20 ser segundos, mai, si en 20 ser segundos non estaría mal. Pois pues, eu creo que hai que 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 apostar sobre todo pois pues, por reformas como como agro galego eu creo que a especialización do galego moi moi interesante para para o para o que, por exemplo, para o que, por exemplo, o tipo de economía que temos que temos en Galicia, eu creo que o investimento en I máis de máis I fomentado dende o que o poder o poder institucional e fundamental teña en conta datos tan importantes como que, por exemplo, as empresas galegas invirten unha cuarta parte menos que as de Euskadi en, en temas de I de máis I, despois potenciar sobre todo o tema da marca Galicia, que é moi importante. Eu estamos vendo cousas tan importantes como o que está pasando nas rías galegas que ten un inmenso potencial desde un punto de vista económico, o único que estamos facendo é contaminálas, é dicir, hai moitísimas cosas que podemos facer, desde un punto de vista empresarial, fomentar a creación de emprego baixando o mellor o tipo impositivo para as, para as empresas, fomentando o emprego para a subentude, tomando... Nosotros, por exemplo, estamos presentando estes días pues medidas como as de durante o primeiro ano non cobrar a Seguridade Social para novos empregados, como subvencionar con 6.000 euros, por exemplo, a cada empregado novo que asuman as empresas. É dicir, hai montones e montones de políticas que se hai o espírito positivo de querer realmente traballar polos traballadores desta terra que se poden poñer encima da mesa. Outra cousa é que se sigan fomentando determinado tipo de, de, de políticas especulativas que nos levaron á crise que temos agora mesmo, obviando a posibilidade de facelo coas políticas productivas. Falaba vostede antes das enquisas, non cre que hai ainda moito indeciso, eh, moita xente que non sabe por cal de todas esas formacións de centro, esquerda, esquerdas, eh, de cantarse o día 21. O de dereitas. Tamén o se de podemos, dereitas. claro. eh, mira, cando todas as enquisas din que hai un altísimo porcentaxe de persoas que teñen pensado quedar na casa ou que non teñen o seu voto decidido, A mí non me extraña vendo a situación dos partidos tradicionais o que dese modelo fracasaron o que tanto tempo transmitiron. Decir, eu a que aspiro que esa xente que se quede a quedar na casa que vexe que hai outro tipo de formacións fora, repito, dos partidos tradicionais que poden apostar por elas en este momento. É triste, e vemos todos os días nas enquisas do Centro de Investigación Sociológica que o terceiro gran problema do Estado español é a clase política, non? Entón, por iso digo que os partidos tradicionais non funcionaron, as políticas tradicionais non funcionaron, ao mellor chegou o momento en este escenario de crise tan fonda de apostar por novas formas de contemplar a política, de facer política. Non? Estamos chegando ao final da entrevista. Eh, Luís, eh, xaime, eh, cuestión que lle queiran Sí, chegar a... Eu quería unha concreta sobre Nova Galicia Banco, que é algo que uh -huh. en Galicia si nos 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 afecta e nos interesa moito. Eh parece que necesita uns 7.000 millóns eh, eh o Frob xa lle aportou máis de 3.000, ou sea, nestos momentos eh, digamos que lle faltan ou vai necesitar 10.000 millóns de euros. Ten viabilidade Nova Galicia Banco para vostede? Bueno, eu sería moi presuntuoso se fixes unha sentencia firme a este respecto aquí. Eu creo que habería moito, e moito tempo que falar deste tema. Tamén teñan en contra vostede de que eu sou un empresario, teño polizas en Nova Galicia Banco, e se creo que máis renoven, o mellor non debo, non debo falar moi mal deles. Dito eso, eu creo que eh, a Administración Galega ten que facer o maior esforzo posible para que os centros de decisión sexan en Galicia, que esta, for, que, este, que esta institución financeira siga en Galicia, temos que hacer todo o posible, porque son, a no, mellor ten o 80%, me pare, perdón, o 45% das oficinas que hai en este país son desa institución de Nova Galicia Banco. A súa estrutura é moi importante dentro do de que é Galicia, coñecen moi ben comarcalmente como a estrutura empresarial de cada comarca, entón eu, a súa desaparición eu creo que sería un golpe demoledor absolutamente para a economía galega. Non, non estamos en condicións de asumirlo máis en esta situación de crise, eu creo que teñen que exercerse a responsabilidade da súa mala xestión e que o novo equipo xestor ten que facer todo o posible para que, repito, os centros de decisión sigan estando en Galicia, absolutamente fundamental para a futura da economía galega. Non? eu faría xa a última pregunta polo que a respeta. En, o Partido Popular um, asegura, por boca dos seus principales dirigentes, que eh, o modelo autonómico ten que adelgazar. Uh -huh. eh, a propia número 2 do partido, María Dolores de Cospedal, acaba de nos seus presupostos non só adelgazar o modelo autonómico, senón eliminar o salario de, de, dos diputados da, da Asamblea Autonómica vostede, digamos, desde un punto de vista nacionalista, eh, como cree que os ciudadanos poden encaixar unha nova organización política que busca reforzar o nacionalismo en Galicia? Bueno, eu creo que unha curso non ten que ver que outra. Por exemplo, María Dolores de Cospedal, como vostedes sabe, tan pronto chegou a presidir a comunidade de Castela Mancha, aumentou o número de diputados de que hai nas cortes de Castela Mancha. Non? Despois, ao mellor, pois, por unha cuestión populista, vendo que en este momento hai moita desafección a cara o que a Castel política, e moita xente di o que ten que haber en menos políticos, intentou rebaixar o número de políticos nas Cortes de Castela Mancha, como tamén parecía que quería propoñer o Partido Popular aquí aquí en Galicia. Eu creo que o problema o problema non é de número de políticos, por exemplo, en comunidades como a nosa, pero repito o que lle dixen antes, eu entendo que dentro da estrutura do Estado español si hai comunidades que teñen que aspirar ao seu máximo nivel de autogoverno por cuestións históricas, mentres que outras o mellor non teñen moito sentido. Pero a mí non me misture o mellor pois, con todo o respeto, incluso a familia que teño ali, pues comunidades como as de Murcia, que eu creo que a día de hoxe non teñen ningún tipo de sentido. Rebaixar os políticos, sí. Rebaixar racionalmente, sí. Rebaixar soldos tamén. Non pagar aos políticos. Mire, eu creo que mentre desenvolven unha, unha función pública teñen que ser, teñen que ser lóxicamente pagados. Pero que non pode ser, por exemplo, é cousas como estamos vendo nos orzamentos xerais do Estado, que mentre se rebaixa fortemente en partidas que son absolutamente fundamentais de servicios públicos, por exemplo, a Casa Real, por dar un só dato, só so se rebaixa o 4%, pois son cosas que a ciudadanía, lóxicamente, non se entende. E de falase pouco, non? Mm. Temos que ir pensando en entrevista, queda algunha cuestión ou remato eu? Solo se si me dixese claramente se eh, si está a favor ou en contra eh, da reducción de diputados en Galicia. Eu que uh -huh. estou a favor de que se estudie ese argumento convenientemente, non por un simple e eh, mero exercicio de populismo, decir, ten que haber menos políticos. Uh -huh. Reducir, eu non estou en contra, pero argumentar o porqué hai que reducir ese número de diputados. Non, uh -huh. non simplemente vale pois para intentar e aproveitarse, repito, da desafección de moita xente cara que este político. Así non se fan as cousas, non, non é serio. Pois pues temos que ir rematando. Digo usted de que a súa formación Compromiso por Galicia pues, eh, nace pues, con, con objetivos a, medio prazo, que quere que sexa o Partido Nacional Galego pues, dentro dun tempo, evidentemente. Vese algún día optando ou sendo alcalde da, da súa vila natal de Lalín? Non, a verdad que non me vexo ningún escenario diferente ao que estou agora mesmo. Eu creo que, volvo a decir, que hai que cambiar as formas de facer política en este país e agora mesmo, pois, por exemplo, estamos nos presentando unhas eleccións autonómicas porque creemos que hai que adoptar este país dunha ferramenta pois, para, para gobernarlo en este momento. Eu facer ese tipo de, de pensamento de non o meu objetivo é logo presentarme tal, eu creo que hai que ser moito máis serio, olvidarse das ambicións persoais e en, en moitos casos por intereses que non interesan a ciudadanía eh, simplemente eh, que sexa política unha vocación de servicio público e non ambicións persoais. Por iso lle, fal, lle falaba claramente do da limitación de mandatos. Non? É decir, ten que haber mandatos limitados, dous mandatos como moito, o que non pode ser é eh, que existan alcaldes que leven máis de 20 anos. Pois non, non te lo Por iso a miña cuestión é unha cuestión de ambicións persoais, que quede moi claro. Non? Os pois hoxe aquí, moitísimas gracias por dedicarnos A estes minutos. Grazas Luis, grazas Xaime por acompañarnos tamén. A todos grazas por seguir un día máis en Galicia 2012. Saben que seguimos coñecendo as propostas das formacións que se presentan ás eleccións do 21 de outubro.